Galicia, desde hai máis dun ano, está habendo manifestacións periódicas dos pensionistas reclamando pensións dignas, e é o momento de recordar dúas cousas. En primeiro lugar, que a reforma das pensións do ano 2013 foi obra do Partido Popular e que iso levou unha pérdida de poder adquisitivo da nosa xente maior, algo que é absolutamente injusto despois de toda unha vida de traballo. E en segundo lugar, que tamén houve unha reforma a nivel local, responsabilidade do Partido Popular, que a reforma da Lei Montoro, que impediu que os concellos pudesen facer mellores políticas sociais para atender, sobre todo, aos pensionistas que despois na terceira idade quedaban moitas veces desamparados por falta de recursos suficientes. Por lo tanto, agora, nos concellos galegos, para as eleccións do próximo 26 de maio, pedimos a todo o mundo que pense que foi o Partido Popular quen imposibilitou unha mellora das pensións aos nosos maiores, e en segundo lugar foron o Partido Popular os que impediron que se pudesen facer políticas municipais para atender a xente maior, e iso non é de recibo. Por iso chamamos a votar unha política diferente da mao das maiores. Nos defendemos que os orzamentos públicos teñen que garantizar pensións dignas para toda a sociedade, para todas as persoas. No Parlamento Europeo levamos traballando durante esta legislatura, os últimos 2 anos desta legislatura, para botar abaixo o produto paneuropeo de pensións individuais, porque o que fai é entender que as pensións dependan da capacidade de aforro que teñen as persoas. Para nós non é de recibo. Nós pensamos que son os orzamentos públicos os que teñen que defender e soster pensións dignas para todo o mundo, porque é un dereito reconocido ademais pola Carta dos Dereitos Fundamentais da Unión Europea, que todas as persoas na vellez podamos disfrutar dunha vida independente e dunha vida autónoma. Desde a Unión Europea o primeiro que hai que facer é retirar o produto paneuropeo de pensións individuais, porque con el o que se pretende é que a pensión dependa única e exclusivamente, ou ter unha pensión digna dependa única e exclusivamente da capacidade de aforro que teñan as persoas ao largo da súa vida. Nós pensamos que a Unión Europea ten que retirar este regulamento e traballar xunto cos Estados membros para apoiar e reforzar os Estados para que podan manter sistemas públicos de pensións e pensións públicas dignas. Esa é a nosa aposta para a Europa. Tanto no asilo como no centro de día, como no tan cacarexado centro de Alceiras, porque entendemos que con as pensións tan baixas como temos en toda esta bisbarra, iso é básico. Iso por unha banda. E por outra banda, contemplamos que as axudas no fogar teñen que estar moito máis controladas, porque non é de recibo que unha persoa que se vale perfectamente por si mesma disfrute da mesma axuda que unha persoa que está encamada. Entón, iso hai que controlalo de algún xeito. E temos que ter unha vida digna para os nosos maiores, que foron que nos criaron. E se olvidamos as nosas raíces, pasamos a ser unhos ninguén.